O Departamento de Cultura de Ribeira deseñou un amplo programa de actividades para este Nadal. A maioría van dirixidas a un público familiar para que os cativos poidan disfrutar destas datas festivas. Por toda a vila están instalados puntos de recollida de soños e diferentes estampas navideñas que se verán complementadas cun poboado de Nadal onde os pequenos poderán entregar as súas cartas. Que vai a ser un dos epicentros da actividade do Nadal, que é a Praza da Igrexa, onde neste momento se atopan tamén facendo a montaxe do que vai a ser un pequeno poblado para albergar tanto a Papá Noel, ao apalpador ou aos pases dos Reis Magos unha vez pasada a data do día 25, e que vai a estar tamén a montaxe a cargo do Concello e o resto a cargo tamén dunha floristería do municipio. O Auditorio Municipal acollerá cada tarde a partir das 7 distintos espectáculos de teatro, monicreques, maxia e humor. Haberá tamén hinchables e obradoiros, non só en Santa Uxía, senón tamén en todas as parroquias, con Nadal Pelegrín. E os días 24 e 31, ademais do Expreso de Oriente circulando polas rúas do casco urbano, celebraránse festas infantís no pabillón do Ceipo Grupo. O día de Noiteboa e de Noitevella teremos habituais actividades para os nenos, baile, hinchables, personaxes infantís, e o día de Noitevella tamén teremos esas badaladas infantís nas que queremos que participen os nenos de Ribeira. O público adulto contará tamén con actividades específicas como os concertos de Nadal nas distintas parroquias e as actuacións de grupos locais e charangas no programa Rúas Musicais. Vamos tamén a levar a maioría das parroquias os concertos de Nadal, non? Como ben vimos facendo dende a Concellería de Cultura nos últimos anos, estamos a incrementar as actividades nas parroquias e tamén todo o que é actividade cultural, porque creemos que efectivamente hai que potenciar as parroquias e que queremos que a cultura, que a música, que o teatro este ao alcance de todos os veciños e veciñas do municipio. A programación de Nadal chegará a súa fin coa tradicional cabalgata de Reis e o Belén vivente que terá lugar o 5 de xaneiro.